días, eu son Lucía Macedo e ela é Telma López. Imos a presentarvos Andalucía. Andalucía está situada entre o Océano Atlántico e o Mar Mediterráneo e separa a través do Estreito de Gibraltar dos continentes, Europa e África. O nome de Andalucía vén da palabra al-Ándalus, de orixe musulmán, tras a conquista destes da Península Ibérica, que por aquel entón estaba reinada polos visigodos. Andalucía é unha comunidade autónoma de España. Atópase no sur da Península Ibérica. Limita ao sur con norte do continente africano, ao oeste con Portugal, ao leste con Murcia e ao norte con Extremadura e Castela Mancha. Os seus sectores principais económicos son turismo, agricultura e pesca. Ten unha extensión de 87.268 km² e unha poboación de 8.460.000 habitantes. Ten 8 provincias: Huelva, Sevilla, Cádiz, Córdoba, Málaga, Jaén, Granada e Almería. Juan Manuel Moreno é actualmente o presidente da Junta de Andalucía. Forma parte do Partido Popular. Naceu o 1 de maio de 1970. Era graduado en Protocolo de Organización de Eventos. A Junta de Andalucía creouse no ano 1978, ano no que aprobouse a Constitución Española e despois da ditadura de Franco. A sede da Junta de Andalucía atópase no Palacio de San Telmo, en Sevilla. Dende a creación da Junta ata a actualidade sempre foi gobernada polo Partido Socialista. Bandeira. Esta é a súa bandeira. Está formada por dúas franxas horizontais verdes e unha franxa horizontal branca. Este é o seu escudo, que como pódese ver ten o estampado da bandeira andaluza. Idioma. O idioma é o español, aínda que pola súa extensión xeográfica ten diversas formas ou modalidades de fala, como o andaluz. Capital. A súa capital é Sevilla. Ten unha extensión de 14.036 km². Provincias. Huelva está situada ao suroeste da comunidade. É coñecida polas súas antigas minas, como as de Río Tinto. Tamén podese destacar o Parque Natural de Doñana. Teñen moita fama as gambas brancas e o xamón ibérico. O Parque Natural de Doñana é un dos parques máis famosos de Europa, xa que nel habitan especies en perigo de extinción como o lince ibérico ou a águia imperial. Esta cidade foi protagonista do descubrimento da América, xa que dun dos seus portos de Palos da Fronteira, partiron as carabelas de Cristóbal Colón. Sevilla. Habitantes. 691.395. Sevilla é unha cidade española situada ao sureste da Península Ibérica, capital de Andalucía e da provincia homónima. Sevilla está dividida en 11 distritos, un deles é Casco Antiguo, que como o seu nome indica é a zona que reúne as construcións máis antigas da rexión. A cidade de Cádiz é coñecida cariñosamente polo nome de La Tacita de Plata. Divídese na parte antigua e moderna, delimitada por unhas murallas. Destaca como monumentos a Catedral Vella e a Catedral Nova. Esta provincia está situada ao sur da comunidade. Esta presenta unha gran diferencia entre a zona costeira, tradicionalmente veraneo, como Chipiona, Conil de Tarifa, e a serra, cos seus fogos blancos, por exemplo, Arcos da Fronteira. Cádiz tamén é coñecido polo seu atún vermello ou o seu antroido. Sitios coñecidos. Rota é onde está a base naval do exército americano. Porto de Algeciras é o porto máis grande de España. E Tarifa, que é un sitio coñecido por facer windsurf. Córdoba. Córdoba foi capital do reino musulmán. Aínda conserva monumentos de orixe árabe, como a Mezquita de Córdoba. No centro da cidade atópase un barrio xudeu. Pola provincia de Córdoba transcurre o río Guadalquivir. Monumentos de interese. A ponte romana Alcázar dos Reis Cristiáns Medina Zahara. Existe un festival de patios cordobeses de interese turístico, que igual que a Mezquita de Córdoba e Medina Zahara foi nomeado Patrimonio da Humanidade. Málaga está situada a pouco máis de 100 km ao leste do Estreito de Gibraltar. Está bañada polo mar Mediterráneo. A cidade de Málaga conta con máis de 14 km de praias. A provincia de Málaga é un dos sitios máis turísticos de Andalucía e España, sendo a capital da Costa do Sol. Monumentos de interese: Alcazaba, Castelo de Gibraltar, Catedral da Nosa Señora, Teatro Romano e Museo Picasso. A cidade de Jaén naceu da convivencia de tres culturas: a cristiá, a xudea e a musulmán. No casco histórico atópase o barrio xudeu, onde están numerosas igrexas. Monumentos: Catedral e Castelo de Santa Catalina. A provincia de Jaén é o maior produtor do mundo de aceite de oliva.
Granada é unha cidade situada na ladeira de Serra Nevada. Monumentos: Alhambra é unha famosa fortaleza de orixe musulmán que ten palacios reais, patios e xardíns como os da Generalife. É unha provincia de contrastes, xa que podes bañarte nas praias da costa tropical ou ir esquiar a Serra Nevada. Destaca o barrio Albaicín polo seu pasado árabe, nomeado Patrimonio da Humanidade. Almería. A provincia de Almería está situada ao sureste da comunidade andaluza, a orillas do mar Mediterráneo. Consta con 200 km de praia. Debido ao seu clima moi cálido e seco, ten unha paisaxe desértica, polo que rodáronse moitas películas do oeste. Lugares de interese: Parque Natural de Cabo de Gata. Lugares de interese: Alcazaba, está na Almería. A súa construción foi iniciada no ano 955 por Abderramán III para Porto Banús. Inaugurouse no 1970. O fixo Xosé Banús, mide 30 km de largo. Caminiño Rei de Aldares, en Málaga, altura 101 metros. Foi creado o 28 de marzo de 2015. Sirve cando pasas todo o caminiño hai unha tirolina para tirarte abaixo. Isla Máxica foi creada no 28 de xuno de 1997. É un sitio para que os nenos e nenas disfruten cos seus pais. Lugares de interese: Real Alcázar de Sevilla. Foi creado no 1987 e foi creado para visitar os pasillos para ver os cadros. Este é un mapa dos ríos da comunidade andaluza. Como podese ver, o Guadalquivir atravesa toda a comunidade, pasando polas provincias de Córdoba, Jaén e Sevilla. Como podedes ver, este é o mapa de montañas de Andalucía. Como podedes observar, está Valle de Guadalquivir, Serra de Aracena, Serra Morena, Serra Madrona e sistemas béticos. Paisaxe: a diversidade, extensións e riqueza ecolóxica dos territorios andaluces reúne as cumbres máis altas da Península Ibérica. Na Serra Nevada, extensos humedais espesos e umbríos bosques, desertos volcánicos e tramas de costa sen apenas traza humana. Paisaxe: costa atlántica andaluza. Esténdese desde a fronteira portuguesa ata a punta da Tarifa. É unha costa baixa e areosa. O mar inunda as zonas máis baixas e forma marismas. Clima: o clima de Andalucía é mediterráneo e temperado. De invernos suaves e veráns calurosos e de pouca choiva, especialmente en Almería, onde prácticamente non chove. Neste gráfico pódense ver en azul claro as barras que marcan as precipitacións ao longo do ano. Na liña azul oscuro pódense ver as temperaturas mínimas e na liña vermella pódense ver as temperaturas máximas, que en xulio e agosto alcanzan unha máxima de 35 grados. Alcázar de Almería, construída no 955. Forman tres recintos. O primeiro trátase de xardíns. A segunda é as dependencias palaciegas, entre os que destaca o edificio dos alquiferes califales. O terceiro recinto conserva os restos dun castelo construído tras a Reconquista. A Torre do Oro. Crese que o nome debe ao color dos azulexos que o recubrían e adquirían tonalidades doradas ao brillo do sol. Praza Triunfo. O seu nome debe ao devastador terremoto de Lisboa, o 1 de novembro de 1755. Monumentos. A Fonte de Sevilla. Foi creada polo escultor Manuel Delgado Banquemuli con motivo da exposición iberoamericana no 1929. Monumento a Colón. Fíxose en 1929. Está situada na punta de Sebo, a 4 km do centro urbano. Na confluencia dos ríos Tinto e Odiel. É obra da escultora norteamericana de Miss Gertrude Vanderbilt Whitney. Festas e tradicións. Festa do Ollo Branco, Málaga. O primer sábado de setembro é o día no que Almachal vístese cas súas mellores galas para recibir os visitantes na festa do Ollo Branco. Este prato trátase de unha sopa fría basada en auga, allo, vinagre, aceite de oliva. Festas e tradicións. Nadal andaluz. É a festa na que os andaluces e andaluzas reúnense para cantar pranxoliñas flamencas. Festas e tradicións. Festa do Ollo Branco, Málaga.
O primer sábado de setembro é o día no que as machas vístese cas súas mellores galas para recibir as visitas na festa de branco. Este prato trátase de unha sopa fría basada en auga, allo, vinagre, aceite de oliva e sal. É o 24 de agosto. Festas e tradicións. Entroido de Cádiz é un dos entroidos máis importantes de España e foi recoñecido como festa de interese turístico internacional. Romería do Rocío é unha especie de peregrinación na que vaise en carrozas ata a ermida do Rocío. Festas taurinas, que en resumen son as corridas de toros. Feria de Abril de Sevilla é unha festa que marca o inicio da primavera. A xente reúnese en casetas co traxe regional andaluz, onde cántase e bailase flamenco. Tamén comese comida típica. Semana Santa é un dos eventos máis importantes do ano. É unha festividade religiosa onde conmemórase a morte e resurrección de Xesús. Os andaluces sacan en procesión as súas imaxes máis veneradas, acompañadas de bandas de música e nazarenos. Menú elaborado. Entrante, gazpacho. É unha especie de sopa fría especialmente feita de tomate. Primer prato, pescadito frito. Segundo prato, rabo de toro. E sobremesa, cibillo de ceo, que é un flan feito só con xemas de ovo. Geografía. Fin, gracias pola vosa atención. Esperamos que vos gustara. Falando outra vez. Vale. Lugares de interese. Que non puedo, tío.